O intenso traballo desenvolvido nos últimos meses comeza a perfilar a aprobación definitiva do Pexón de Rianxo. Tras ultimar os informes sectoriais, o Concello remitiu hai mes e medio a Memoria de Sustentabilidade Ambiental. Emitiuse hai cousa de mes e medio un dos últimos trámites que é o que atinxe a Memoria de Sustentabilidade Ambiental. O prazo está a piques de se extinguir, o prazo que ten a Administración para contestar a ese trámite ambiental, e de non haber moita complicación, pois estaríamos neste mes de novembro que vai entrar metidos pois no que son xa a contestación das alegacións. Dentre as 1.300 alegacións presentadas, estímase que se incorporarán ao plan máis o 65%. Tuvemos algún encontro xa, hai cousa de 15 días, co grupo redactor, coa idea de intensificar, xa digo, en novembro, o traballo alrededor xa das alegacións, das 1.300 alegacións concretas, non? Xa se nos trasladou de alguma maneira unha certa previsión alrededor de que prácticamente o 65% das alegacións van ser contestadas afirmativa total ou parcialmente, e a partir de aí intentaremos incorporar algunha máis ao que poida ser o proxecto, pero no seu conxunto van rondar por aí as propostas, non? Alegacións de todo tipo que, efectivamente, moitas delas, xa digo, 65% xa se van incorporar ao que é a cartografía do propio plan xeral, con algunhas propostas que se van incluir, e logo xa quedará o camiño do outro tipo de recursos para que sexa negativa a resposta. Unha vez resoltas e incorporadas as alegacións, o documento será sometido a pleno para a súa aprobación inicial, co obxectivo de remitilo á Xunta antes de fin de ano.